Moi bons días a todos. Con este vídeo quero vos decir que empezamos as obras e, como vedes, estou falando en galego porque, a parte de o noso proxecto e vos enseñando o noso proxecto, tamén vos quero mostrar pois o amor que temos por o rural, por a nosa cultura, por as nosas raíces, a nosa lingua, así que irá subtitulado en castelán para que todos que nos odes daqui o poidades entender perfectamente. Como sempre, quero empezar o vídeo dándovos as gracias a todos os que estades aí detrás, mostrándonos o vosso apoio. Xa sodes moitos os que estades interesados no proxecto, que nos vades preguntando como van as obras, como vamos subindo os vídeos, así que, bueno, só vos podo decir que estamos inmensamente agradecidos. Xa vedes que a finca está un pouco patas para arriba xa. Empezamos cas excavacións e nada, hoxe vou vos ensinar pois onde van a ir en un principio emplazadas as cabañas. Mirade, aquí vai a ir unha. A nosa idea era que estivera emplazada xusto aquí onde está a paulonia, que é un dos árboles máis bonitos que temos ahora mismo na finca. Queremos conservar o arbolado todo o posible, entonces os que haxa que sacar, como vedes, algúns quedan no medio da obra, eses pois arrancaránse e plantaránse no outro lado, porque queremos conservar todo isto o máximo posible e manter o entorno pois o máis coidado posible tamén. Mirad, aquí vai a ir a segunda. Intentamos separalas o máximo posible dentro dos metros que ten a finca. Aquí, como vedes, pois xa quedan tamén outros 2 árboles no medio da obra que haberá que arrincar e plantalos pois, no outro lado. E aquí quedará a terceira, xusto aquí, enfrente de min. A ver se a podedes ver ben. E logo ali ao lado, aí onde vedes esas lonas, pois irá o que é a recepción. Así. Toda esa parte de atrás tamén irá cambiando. Xa vedes que están por aquí as palas, os dumpers e comenzamos a obra. Pois nada máis, mandarvos un bico moi grande a todos, gracias polo vosso apoio. Seguiremos ensinándovos como vai cambiando todo isto e un biquiño moi forte. Deixádenos en comentarios se queredes pois, as vosas ideas, as vosas suxerencias, que nós estaremos encantados de ilas lendo. E nada máis, un bico moi forte.